Ola, somos Alba, Leire e Aria e vamos a ler Rato Tom e a Rata Tomasa. Rato Tom e Rata Tomasa eran algo máis que amigos. Un día, Rata Tomasa mandoulle a Tom unha invitación. Invítote a biscoito hoxe ás 8. Coas ganas que tiña Tom de facerlle unha visita, foi á casa da ratiña 3 horas antes da cita. Pom, pom, son Rato Tom. Veño ver que ven a masa, miña querida Tomasa. Pasa, Tom, Rato Tom. Senta arriba do bidón, con un chisco de tociño e proba un pouco de viño. A cociñeira abriu a porta, pero o touciño estaba salgado. Rato Tom, emocionado de ver a Tomasa, amasa que amasa, e veña viño, veña touciño, veña viño, e veña touciño. Ao cabo dun pouco, pam! Rato Tom caeu do bidón e quedou escarranchado co fociño colorado e o rabo desvirinchado. Ai! Berrou Tomasa. Pobre Tom, morriches de indixestión, de viño e de touciño. Tanto chorou Tomasa que encheu de pranto o mandil e derramou a mesa. Despois, vestida de loito, pechou a casa. A cociñeira colleu a ola e foi a lavar a fonte. Que pasou? Preguntoulle a Juan de vela tan triste. O Rato Tom morreu dunha indigestión de viño e de touciño. Rata Tomasa pechou a casa, pois eu poño un pano de cebola e rompo a ola. Pam! A fonte encolleuse e resolveu. Que desgusto! Eu seco! Botou unha choromicada e non dixo máis nada. Ao pé da fonte había unha laranxeira. Cando se decatou de que a auga xa non cantaba, preguntoulle: Que pasou? Rato Tom morreu dunha indixestión de viño e de touciño. Rata Tomasa pechou a casa, a cociñeira rompeu a ola e o meu cano non cicha nin gurricha. A laranxeira soltou tres laranxas e murmurou con aire triste: Pois, se non podo escoitar o teu canto, tiro o manto. E as follas caeron no chan. Os pasariños, cando volveron aos niños, atoparon a pensión sen tellado. Que pasou, laranxeira? Preguntaron. Rato Tom morreu dunha indigestión de viño e de touciño. Rata Tomasa pechou a casa, a cociñeira rompeu a ola, e a fonte secou e eu murcho de espanto. Tirei co manto. Os pasariños choraron. Adeus, fortuna, pois nos quitaremos as plumas. E quedaron pelados, sen pío e con moito frío. O ceo viu aquilo desde arriba e exclamou: Mundo tolo! Os paxariños contaron. Rato Tom morreu dunha indixestión de viño e de touciño. Rata Tomasa pechou a casa, a cociñeira rompeu a ola, a fonte secou, a laranxeira tirou co manto, e nós, unha a unha, quitamos as plumas. Que cousa é esa de andar os paxariños estúpidos? O ceo escureceu e dixo: Que desastre! Tanta dor muda a cor. O vento zoou, choveu a mares e o ceo derramou os seus pesares. Cando por fin escampou, o pobre Tom acordou, coas pingueiras no fociño e falando mal do viño. Deulle un abrazo a Tomasa, abriu as portas da casa e colorín colorado foron cear no tellado. E hasta aquí chegou este conto. Esperamos que os gustara.